Boas de novo. A verdade é que a continuidade de embustes da conselleira sin asumir a realidade da súa lei preocupa moito máis de que cando empezamos esta sesión. Mira, vostede rematou dicindo que a paralización tiña que ver con unha paralización na mentra o sector non vexa que a norma é positiva para o sector. Por tanto, vostede non está planteando renegociar a norma co sector que dice que non a quere, sino tratar de convencelos de que isto é o que teñen que aceptar, queiran ou non. E chega para esa reflexión a falar de que isto é como cando se recitaba a AP9. Mezclamos churras con merinas, porque sabe que non ten defensa. Lle vou a explicar algunha cuestión que me parece grave que vostede plantexa. Vostede non pode, como máxima responsable do Mar de Galicia, enganar as mariscadoras deste país. Mira, nos fondos europeos da pesca queda moi claro que se pode utilizar eses fondos para xa, como está ahora o marisqueo, subvencionar as paradas. E o pon no seu artigo 8. E queda moi claro que serán os produtos da pesca e acuicultura recollidos no anexo 1 do Tratado da Unión. E no anexo 1 do Tratado da Unión se fala de pescados, crustáceos e moluscos. E dice de aqueles métodos de acuicultura que sean recoñecidos pola Unión Europea. Que casualidade. Métodos de acuicultura que a Unión Europea recoñece, entre eles, a cría de moluscos en batea ou tamén a cría de moluscos na praia. Ese é o documento que bota por terra todo o que vostede dice. Non fai falta que as mariscadoras den ese traslado para que poidan acollerse as axudas ao novo Fondo Europeo da Pesca. Ah, pero esa é a vía pola que vostede despois pode entrar nesa igualdade que dice de publicidade, de igualdade, de capacidade, de mérito para outorgar a concesión desas explotacións. Pode competir unha agrupación de mariscadoras con unha multinacional en criterios económicos? Non. En tecnoloxía, en innovación? Non. Vostedes están tratando de enganar a ciudadanía de unha forma absolutamente descarada. Non se pode tratar por igual cousas que non son iguais. Deberá explicar vostede por que foron a Portugal a iniciativa da Xunta de Galicia a decirle a Europa que lexisle, que prefiren que lexisle Europa e que opte pola subasta. Eso está nos documentos. Eso está nos documentos que o señor Maneiro levou a Europa para que fagan. Cale o criterio? O que eu non me atrevo a facer, que o faga Europa, porque en Europa é moito máis difícil protestar. E pois digo, ven de Europa. Non mezcle unha cousa coa outra. Non me fale da protección que teñen que ver con os criterios medioambientais das piscifactorías. Me vai dicir como se vai a controlar nunha lámina de auga, por exemplo, a ría de Arousa, unha piscifactoría en lámina de auga, con especies exóticas e carnívoras sobre os seus insumos. Como se vai a facer? Como se vai a controlar as escapes deses especies ao conxunto da ría? ¿Teñen algún tipo de control sobre ese tema? ¿Saben cal é a situación de este mismo tipo de actuacións na costa chilena ou na costa norueguesa? Ese modelo que defendeu o señor Feijóo. O señor Feijóo dixo que para Galicia quería un modelo de Alaska e de Noruega. Dúos países, dúas costas que teñen o mismo que ver con nós. Noruega, miles de metros de profundidade, as rías galegas son como son, non son Noruega. Por lo tanto, vostede trata de votarlle sobre os demais a culpa dunha iniciativa que vostedes teñen plantexada e que vai en contra do conxunto do sector. E mire, cando me fala do plan de desenvolvemento da agricultura litoral de Galicia, diga a verdade. E ese plan dá vía libre. E dice, o 100% do territorio galego é susceptible de ter unha plantación. E para eliminar os criterios medioambientais, se hai protección nunha zona, bastará cun informe sectorial da Xunta de Galicia, de vostede, que tamén dará informe para que eso se actualice. Claro que non van vostedes de un día para outro coller e votar a unha cofradía da súa espacio, pero van a acabar facendo porque lle constriñen o espacio, porque lle introducen competencia, porque ademais van facer un ermo do seu espacio natural onde se reproducen os seus produtos. Cando que vostedes tiñan que facer é cumplir a normativa europea, e a normativa europea dice que a conservación da calidade da auga é responsable a Xunta de Galicia e que, polo tanto, cando un bateiro non pode vender o seu produto porque a auga non ten os criterios oportunos de, digamos, de salubridade, ou cando unha mariscadora non pode venderlo polo mesmo, o responsable non é a mariscadora nin o bateiro, é a Xunta de Galicia que é a responsable de manter a auga en condicións perfectas, e frente a eso vostedes non fan nada. Lle pido, polo tanto, que deixe de enganar e que asuman o que dixeron. Retiren a norma. Empecen de cero, como xa está, non empecen a molestar a cabeza. Non é o mesmo decir que paralizamos para ganar tempo,
para ganar tempo, co único objetivo de, ante unha mobilización, un levantamento social, apagar a brasa, que saben que despois é moi difícil de volver a encender. Vostedes queren aplacar un movimento para gañar tempo e aplicar o rodillo, porque detrás desto está o mismo que xa tentou López Veiga, Galiza 2010. Non enganen a nadie, é o mismo modelo, e non va a dar pasos atrás. Por qué? Porque lle dixen que vostede defendese. Cale a súa defensa, as multinacionais ou as mariscadoras? Lle fixen unha pregunta directa: canto lle vai a costar as agrupacións e as cofradías manter estas concesións? Se me pode explicar estas cousas, se non escaparse pola AP9, pois yo agradecería, porque se non está claro que vostede defende un modelo e nós defendemos outro. Gracias. Vostede defende as multinacionais e nós defendemos a pesca e a acuicultura, como entendemos agora neste país, cos mesiloeiros e coas mariscadoras. Gracias, señor Fajardo. Turno de peche, señora conselleira.